Vivir a experiencia, a proposta turística da Pobra do Caramiñal para coñecer o municipio no verán. Inclúe turismo mariñeiro, a ruta do Mexillón, viaxes en veleiro e unha ruta polo río Pedras. O verán está a piques de comezar e a área de turismo da Pobra do Caramiñal terá unha programación de actividades para este período estival. A proposta deste ano desenvolverase baixo o lema Vive a experiencia. Porque queremos que as persoas que visitan o noso municipio non só o coñezan, senón que tamén poidan experimentalo en primeira persoa. Imos repetir as actividades que tivemos o ano pasado. Dúas delas están xa moi consolidadas, o turismo mariñeiro e as viaxes en veleiro. Son actividades que nos representan moi ben, somos un pobo mariñeiro e as persoas que participan en elas pois quedan encantadas. Ademais, tamén imos ter a ruta en embarcación tradicional para visitar as bateas. É unha actividade que se puxo en funcionamento o ano pasado e funcionou sorprendentemente ben. A verdade é que foi o primeiro ano que a puxemos en marcha, pero tivo moi boa acollida. O turismo mariñeiro permitirá coñecer de preto a tradición pesqueira e marisqueira que marcou o crecemento económico da Pobra. Unha actividade que xa leva varios anos e que ten moi boa acollida, a xente gustalle moito, sobre todo pola súa autenticidade, xa que as guías son mariscadoras da Pobra en activo da Asociación de Turismo Mariñeiro Mar da Pobra. Entón, para este verán temos previstas 4 visitas, 2 no mes de xullo e 2 no mes de agosto. A actividade ten un custo de 12 euros para as persoas adultas, agás os nenos menores de 10 anos que pagarán 6 euros. É necesaria a inscripción previa. E logo tamén temos a ruta do Mexillón en embarcación tradicional, que é certo que o ano pasado tivo moi boa acollida, pese a que foi o primeiro ano. Entón, este ano imos repetir tamén, é unha actividade que realizamos coa empresa Bluscus. Temos previstas 10 saídas, 5 no mes de xullo e 5 no mes de agosto. Haberá 3 quendas ao longo dos días, ás 11 da mañá, a 1 da tarde e ás 5. Terá un custo de 30 euros para as persoas adultas e de 18 euros para os menores de 12 anos. Inclúe o paseo pola ría para coñecer de primeira man o que é o cultivo do mexillón nas bateas, a degustación tamén a bordo de mexillón e tamén do viño da adega Entre os Ríos. E un ano máis, a Pobra do Caramiñal ofrecerá a posibilidade de navegar pola ría no veleiro Mascato. Serán os sábados e domingos dende o 18 de xullo ao 23 de agosto. Serán percorridos de 1 hora e media e haberá 4 viaxes ao día, ás 11, ás 13, ás 17 e ás 19. O custe supón 15 euros para as persoas adultas e menores de 12 anos 10 euros. E tamén haberá unha ruta turística guiada pola contorna do Río das Pedras por Joaquín Rubal, experimentado xeógrafo e guía oficial de Galicia. Esta ruta polo Río das Pedras terá un percorrido aproximado de 2 kilómetros. É de dificultade media alta, de feito está recomendada para persoas maiores de 12 anos. Supón un custe de 15 euros por persoa, porque inclúe o traslado á Aldea Vella e tamén ao miradoiro de Vallinclán para observar a panorámica. Todas as actividades requiren previa reserva por ser prazas limitadas. É necesario achegarse á oficina de turismo situada na Casa Mariñeira no Parque do Castelo en horario de luns a venres de 9 a 2 e de 5:30 a 8 e os sábados de 10 a 2. As persoas interesadas en obter máis información poden consultala na Casa Mariñeira escribindo ao correo turismo@pobra.gal, na web turismo.apobra.gal ou chamando os teléfonos habilitados para este servizo.